El centro de Eusebio, Vaquero al remate, ha cortado Sanchís y hubo falta de Vaquero. Falta de este hombre que tienen en imagen, José Mari Vaquero, sobre Sanchís. Michel. Lanzamiento hacia Gordillo. Que move as túas pernas, un paso atrás e lonxe que te queimas. Son un avión, unha máquina de guerra, disparo ideas, conquisto festa. A miña lingua é unha bomba de palenque, derruba muros e une a xente. Déixame entrar ou tiro a porta, non quero ver cabezas mortas. Face de sitio que pido vista, abride os ollos que son o artista. Non vou perder un só instante, de aquí só saio cos pés por diante. A miña mente é unha nave transparente que voa raso pegada a xente. Viaxa comigo, vai en primeira, se te despistas quedas en terra. Pois a demolición é o ferro que nos arma. Pechando os ollos, collendo forzas, non reflexiono e non me importa. Mira de dentro da miña alma, regalo todo, non quero nada. Pechando os ollos, collendo forzas, non reflexiono e non me importa. Mira de dentro da miña alma, regalo todo, non quero nada. Pechando os ollos, collendo forzas, non reflexiono e non